Programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Analizaremos o sector do mar co patrón maior de Muros e co presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia da Coruña, con Daniel Formoso. Onte se inauguraba, se reabría a campaña de marisqueo en Noia, entre outras cousas. Bueno, como está sendo, como foi o ano pasado, como está sendo este ano, que expectativas hai, principalmente sobre o marisqueo e a pesca, co patrón maior de Muros e co presidente, que recae na mesma persona, o presidente, por si acaso, o presidente da Federación Provincial de Cofradías de Noia. E estaremos tamén analizando a situación, os últimos datos, as últimas noticias, as últimas investigacións que hai sobre a figura de Cristóbal Colón. O último que se afirma é que ele era de origen xudío, pero que naceu en Pontevedra, ao lado da Iglesia de Santa María, e, bueno, as diferentes teorías. Hoxe estará conosco o vilanovés Juan Carlos Blanco, que é investigador sobre o orixen de Colón, e Javier Ferradas, que é tesoreiro da Asociación Cultural Celso García de la Riega, que é un dos persoeiros máis con máis documentación, con máis documentación sobre o tema, un historiador, bueno, que nos contarán moito sobre estas dúas figuras, que é un tema importantísimo e de moita trascendencia, se isto se conseguira, digamos que clarificar de alguna vez a través do ADN ou do que fora, para que fora Pontevedra, Galicia, a nacionalidade e a histórica de Cristóbal Colón, ese personaxe que, bueno, posiblemente sea o primeiro globalizador do planeta. E abrimos este turno de análisis e de entrevistas para falar de Caldas. E con que non imos a facer? Co alcalde. O alcalde que leva 2 meses de alcalde desde o 30 de decembro do ano pasado. Jacobo Pérez, benvido, moi boa noite, como estamos? Boa noite, moi ben. Bueno, que supón para vostede, que supuxo este cambio desde hai, bueno, 2 meses que leva ao frente, logo de, bueno, coller o mando e o bastón de mando, nunca mellor dito, de un personaxe político de tanta trascendencia como era Juan Manuel Rey.
Sí, pois lévase ben, sobre todo máis responsabilidade, non? Viñamos xa traballando dende fai 2 anos e medio aproximadamente, donde estábamos traballando nesa sucesión, e lóxicamente agora hai moita máis responsabilidade, pero en canto a traballo e demais, pois máis ou menos seguimos ca mesma liña que tiñamos nalgúnas cousas. Lóxicamente non se trata dun cambio de cara, dun cambio de cromo, cando se cambia un alcalde sobre todo despois de tanto tempo, de tantas obxectivos e logros que obtivo o meu predecesor, neste caso Juan Manuel. Lóxicamente tamén se pretende cambiar algunhas cuestións, sobre todo en canto a adaptarnos ás novas realidades, ás novas necesidades da veciñanza. Vostede todavía é un mozo desde o punto de vista de idade, pero en política xa ten unha certa experiencia, un certo bagaxe. Donde empeza e quen é Jacobo Pérez? Non só para os veciños de Caldas, que supoño que o 99% sí o coñecen, pero para o resto da audiencia que nas Rías Baixas. Sí, en canto, se me permites un inciso, sobre todo en canto de mozo, está moi ben, pero lóxicamente estamos falando de que cando Juan Manuel empezou nesto tiña a miña idade, é dicir, que ao final non é tan mozo realmente a cousa. Estamos falando, teño 44 anos e levo nesto pois 18 anos, dende 2007, que ademais da man de Juan Manuel pois ofreceume a posibilidade de presentarme como presidente, como candidato á entidade local menor de Arcos da Condesa nesas primeiras eleccións. Non acadamos o obxectivo de gobernar, pero bueno, a partir de aí pois entramos no 2011, no 2015 algo debemos haber feito ben neses 4 anos, porque foi unha maioría cun 70% aproximadamente dos votos de toda a xente de Arcos. E dende aquela traballando e intentando pois facer o mellor posible para Arcos naquel momento, agora para Caldas, porque ao final redunda en todos os veciños e redunda en mí mesmo, non? Foi unha boa experiencia porque, digamos que a entidade local menor de Arcos é como unha especie de mini concello dentro do concello. O concello é o pai, a administración superior, pero xa ten e administra as súas cousas, non? Os seus orzamentos e eso foi digamos, unha boa experiencia, un bo aprendizaxe dentro do punto de vista de falar cos veciños, entenderse. Sí, porque sempre se dice que dentro da política pois o alcalde é o máis cercano aos veciños, o presidente dunha entidade local menor está moito máis cerca deles todavía, entonces cada decisión que tomas nese aspecto, pois cando unha vila é como Caldas, que xa te conoce todo o mundo prácticamente, se nos reducimos a 400 e pico veciños, cando tomas unha decisión, sabes que a uns lle vai afectar máis directamente, outros máis indirectamente, pero a todos lle vai afectar. Son xente que vas ver porque estés porta con porta todos os días, non vas ter escapatoria, entonces tes que ter esa cautela de facelo cando menos o máis xusto posible. É dicir, ao final, cando é un sí por un motivo, cando é un no por un motivo, pero tes que telo moi xustificado, porque, lóxicamente, non vale hoxe vir aquí con a cara e dentro de 3 meses decir con que cara vin 3 meses atrás. Eso que che dá, sobre todo, é un posicionamento, uns pés na terra que son moi utilizables hoxe en día, claro. E logo ten os maestros, un maestro como era Juan Manuel, supoño que iso é unha garantía, non? Xogar en Champions, non? Sí, vamos a ver, cando unha persona que leva 30 anos en política, 18 deles como alcalde, nun concello como de Caldas de Reis, que nunca foi como calquera, non? Nunca unha plaza fácil. Bueno, pero históricamente toda a democracia gobernou o Partido Socialista. Con diferentes alcaldes, con diferentes compañeiros, seus compañeiros, pero todos. O cual lle dá máis mérito todavía esta situación. Que se celebraba os 40, 50 anos fai pouco. 45 en outubro do ano pasado. Pois efectivamente, ao final ter esa xente que che respalda esa aprendizaxe con eles. Por sorte están vivos os 3 alcaldes da democracia, con calquera dos 3 son enciclopedias andantes das que se pode aprender unha barbaridade. Que é o que máis lle gustou nestes 2 meses? E o que menos lle gustou destes 2 meses, sexa porque choveu cando había que facer un acto ou polo que fora? No, a ver, o que menos me gustou, de momento, tampouco podo decir que nada. E o que máis me gustou, pois, sen dúbida, a noticia e a firma do día de hoxe que estaba pelexada e buscada dende fai moitísimos anos, non? Bueno, logo entramos e a comentamos, é unha boa noticia para Caldas, tamén para o Servicio Galego de Saúde. Tamén. Bueno,
digamos que os principales obxectivos que vostede recolle, como se definiría? Dígamo en titulares, non sei se chan industrial, non sei se tamén, lóxicamente, o centro de saúde, pero diga 2 ou 3 ou 4 titulares des que son e van a ser nesta legislatura, nestos 2 anos e pouquiño que quedan de legislatura. Sobre todo, sementar a base do futuro dos próximos 20-25 anos de Caldas. En cuestións básicas e fundamentais, por eses cambios que falaba antes dos cambios das necesidades da veciñanza, non? É dicir, hai industria, temos que seguir pelexando polo chan industrial, eso é sin dúbida. Temos vivenda, pero temos que seguir pelexando por ter máis vivenda, incluso máis vivenda pública, se cabe. Esa volta a mirar de cara ao río e non darlle as costas, tanto ao río como a todo o mantemento de todas as zonas verdes de Caldas, iso ten que ser fundamental. E despois tamén mirar por esas demandas dos veciños en canto a mantementos, en canto a tanto do casco urbano como do rural, non? Bueno, pois entón centrámonos hoxe ás 11:30 da mañán o conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño, acompañado da directora xeral de Recursos Económicos do Servicio Galego de Saúde, Amparo Pousada, e o xerente da área sanitaria, que a semana pasada estaba connosco, de Pontevedra e o Solnés, José Flores, e o alcalde de Caldas da Res, é dicir, vostede, Jacobo Pérez, que firmaron? Que convenio firmaron? Pois asinamos o convenio para a construción do novo centro de saúde. Como todos sabedes, hai esa eiva no Concello, temos un centro de saúde que cada día queda máis pequeno. De feito, gracias a que tiñamos a posibilidade de ceder espacios tamén no centro comarcal, pois temos agora mesmo dividido, digamos, o centro de saúde. Por un lado están o que son as consultas, o PAC e demais, e noutro edificio do Concello, noutro edificio municipal, estaba pois nutricionista, fisioterapia e algún outro servicio sanitario que son fundamentais tanto para Caldas como para toda a comarca, non hai que olvidar eso, non? Bueno, que Caldas é cabeceira de comarca e punto de atención. É punto de atención continua, efectivamente. Entón, pois, a partir de aí, dende fai, pois, prácticamente, no mesmo tempo que eu levo relacionado ca política, dende 2007, pois, foronse ofrecendo distintas alternativas, distintos puntos xeográficos para facer ese novo centro de saúde. Uns con máis retraso que outros foronse descartando por distintas circunstancias, e agora xa levábamos un tempo con que parece que o definitivo era onde vai ser, que é detrás do cuartel da Guardia Civil, detrás da Escola de Música. E, bueno, dende fai un ano e pico xa, aprobouse por unanimidade o borrador do convenio, e levábamos un ano e pico pois esperando a que se producira esta firma. E como está o proceso de expropiación? En que fase quedará? Que estima e que calcula de que xeito en cantos anos pode estar, digamos que, unha vez que te toda a parte administrativa aprobada, tanto por parte do Concello como por parte do Sergas ou da Xunta, a obra e en funcionamento un par de aniños, ano e pico? Quizáis un poquinho máis, tendo en conta que todas as licitacións das administracións, por unha cousa ou por outra, ás veces tenden a retrasarse un poquinho máis do que a nos gustaría. Nós temos que, dentro dos compromisos que adquirimos o compromiso de facer unha pequena expropiación para facer un viais de acceso á parcela e facer a urbanización. Hai que facer o proxecto de urbanización e despois a urbanización. Entendo que hai cousas que se poden solapar co compromisos da Xunta de Galicia, do Sergas neste caso, da redacción do proxecto e despois a construción do propio centro de saúde, pero nós xa fomos adiantando en alguna cousa, xa temos o proxecto de expropiación en marcha, o plan de urbanización estamos pendientes de que a secretaria, que tamén estuvemos durante todo o mes de xaneiro sin secretario municipal, pois lóxicamente agora estamos retomando un poquinho todo isto para tratar de avanzar o máximo posible, toda vez que xa está firmado o convenio, porque, como dicía, houve épocas nas que despois de un longo período de tempo onde parecía definitivo, algún informe sectorial tumbou esa proposta, co cual tampouco queríamos avanzar moito e que ao final se molestaron os cartos dos veciños. Bueno, isto vai a supoñer o día de mañán, cando este funcionando e se faga o traslado, vai a supoñer un cambio nos edificios públicos, non? Cal vai a ser, está pensado, cal vai a ser o uso do vello, do actual, e incluso que tamén, como está cerca ou ao lado do xuzgado,
pois como que proxectos teñen encima da mesa no Concello? Nos para toda a zona de Román López, que é onde se sitúa o centro médico, máis o xulgado, temos un proxecto moi ambicioso que, bueno, irá salindo ou non, entonces tampouco vamos a desvelar moito. Si é certo que toda vez que se libere o edificio do centro médico, do centro de saúde actual, vai se xerar un espazo pois cun edificio de 700 e pico metros cuadrados, que é moi necesario porque ao final a limitación da edificación do propio Concello, da Casa do Concello, fai que os servicios non sean os máis pulcros e os máis desexables para a veciñanza, polo menos dende a nosa parte, co cual pois seguramente teñamos que tender hacia pois ir sacando algún que outro servicio da propia Casa do Concello. Bueno, por aí irán as líneas seguramente. E evitará tamén, lóxicamente, que os aparcamentos, os coches, as ambulancias entren. Eso vai ser o punto clave e o maior cambio que vai notar toda esa zona, é dicir, o non ter que entrar vehículos por o centro de saúde. Román López quedará como unha zona peatonal de verdade. Trataremos tamén de que o xulgado tamén o necesita por espacio, tamén hai esa demanda, pois ao mellor tamén se poida reubicar. Entonces, bueno, quedará unha nova zona completamente descoñecida, se cabe, para dentro duns anos. Bueno, outro dos proxectos que teñen encima da mesa é, ademais, xa que estamos falando de carreteras e de coches, é que a Nacional 550, que a arteria principal que cruza toda o... Bueno, iba a decir todo o casco urbano, pero tamén cruza parroquias importantes. Sí. E entón, bueno, e coa circunvalación que hai, coa circunvalación norte e a posible sur, están tratando de que Fomento lle ceda, digamos, que a xestión, non? Sí, vamos a ver, todo isto nace porque entrando pola zona sur de Caldas, entrando por Santa María, as beirarrúas que están na Nacional 550 están nun estado deplorable, levan uns anos nun estado deplorable e temos que buscarlle unha solución. Nós tampouco queremos entrar na guerra de quen é competencia, toda vez que é certo que non é nosa. Pero está aí a cousa. Cal é o problema? Que toda vez que se fixo a variante este, non é a zona prioritaria. Estando como están as nacionais a nivel xeral, non é zona prioritaria para Fomento. Prioritaria para Fomento, perdón, sí, por suposto. E toda vez que estando o que é o firme das estradas como están, eles indícanos nunha reunión recente, nunha visita recente que hubo do xefe territorial de Pontevedra, que non vai ser prioritario o arranxo das beirarrúas. A nós, evidentemente, sí que para nós é prioritario que eso este en condicións. Claro, porque afecta diariamente aos veciños. Xusto, é a forma de acceder toda a xente do Pazo, de Irín, de Santa María, incluso de Barreiros algúns, e queremos que eso sexa digno de calquer veciño e veciña de Caldas de Reis. Co cual, se a única opción que nos vai quedar posible é asumir a competencia, pois pelexaremos para que eles tamén porque mentres non sea competencia, ustedes non poden operar, non poden reparar, non poden. Podemos operar, pero estaríamos operando ou reparando en casa allea, co cual preferimos que non la den e depois operamos en condicións, porque lógicamente o que queremos é unha obra real, non un parche. Entón, nós agora, se vamos a poder traballar con un parche toda vez que non é noso, preferimos que pase a ser noso entonces operar en condicións. Bueno, eso cambiaría e eso afectaría a parroquias como pode ser ou a zonas como Carracedo... Santa María, San Roque principalmente, porque son as zonas máis do núcleo, Carracedo non, porque xa pasa o que a variante acaba en Clavo. Vale. E Tibo collería? Tibo collería dende o enlace máis ou menos á altura da subestación de Fenosa hacia adiante. Pero bueno, estamos vendo cales serían os pasos, porque ao final vamos a asumir un compromiso grande dentro do Concello, temos que ver que temos capacidade, tampouco nos podemos tirar os ollos pechados sin saber ao que nos estamos enfrentando. Bueno, e chan industrial, bueno, Veigas de Almorzar, que sempre é unha IVA a situación que ten, e temos Veigas de Almorzar, temos o Pousadoiro e Paradela Carracedo. Cal é o seu proxecto? E digamos que información pode avanzar desde a última que nos contaba Juan Manuel Rey? Pois fíxate que en Caldas, dentro de que sempre se fala de que o peregrino hoxe en día é un motor, é certo que é un motor fundamental da economía da vila,
Caldas, pese a non ter un chan industrial extenso, ten moi bo sector empresarial e sector industrial. Estamos falando de empresas que están máis que asentadas nos seus sectores, empresas que levan preto de 60 anos funcionando no Concello e que son, ao final, un pulmón moi importante tamén dese baixo nivel de paro que temos en Caldas, por sorte, non? Nós o que queremos é que precisamente esas empresas poidan seguir progresando e que poidan chegar tamén novas empresas á nosa localidade. A partir de aí estamos traballando con 3 alternativas distintas a día de hoxe, que son esas 3 que comentabas. En canto ás Veigas de Almorzar, precisamente o xoves temos unha reunión tamén en urbanismo na Xunta para tratar de buscarlle unha viabilidade, toda vez que con fomento, con infraestructuras, pegamos sempre ca mesma pedra, vamos a tratar de buscar unha solución distinta, porque se seguimos na mesmo camiño tropezaremos sempre co mismo escollo. Entón, bueno, vamos a buscar unha alternativa distinta, a ver que se nos pode plantexar a partir de aí, e a intención fundamental é que ese chan de desenvolvemento que hai todo nas Veigas de Almorzar pase a ser un chan industrial como tal, e as empresas poidan levar a cabo eses... Definitivo. Exactamente. Legalización total. Legalización total, e que poidan levar a cabo esas expansións que pretenden e que queren facer. A partir de aí, traballamos tamén con outras 2 alternativas. Unha delas, as dúas da man estamos agora mesmo da man de Zona Franca de Vigo. Unha delas é a ampliación do polígono do Pousadoiro, do polígono de Villa García Caldas. Mandaron a semana pasada mandarnos un pequeno borrador do convenio do que lle demos traslado, aos nosos técnicos para que informaran. A priori está todo correcto, e agora mesmo estamos á espera de ter data para esa asignatura dese convenio e poder traballar xa no desenvolvemento final desa ampliación. En canto ao polígono de Paradela Carracedo, pois, debido a que os interesados, os empresarios principais que trataron de promover ese polígono, nos manifestaron que había algunha dificultade técnica tamén, porque ao final estamos falando dun polígono de 800 e pico mil metros cuadrados, e eles reconocen que, a capacidade para poder levar eso a cabo tamén a teñen limitada. Falouse con Zona Franca para que fagan un estudio de viabilidade e a partir de aí ver como se é viable e ademais despois o como, non? Neso estamos, en principio quedamos en que ao longo deste mes teríamos tamén xa ese estudio de viabilidade e a partir de aí, pois... Os tres, Veigas de Almorzar xa están consolidado, outra cousa é, digamos, a legalización oficial, digamos. Está moi ben conectado, para calquer lado, e ao lado da autopista, o do Pousadoiro tamén quedaría, porque lóxicamente xa está aí o de, ahora mismo é o polígono que ten Vila García, e despois tamén o de Paradela quedaría moi ben conectado tamén. O de Paradela quedaría moi ben conectado, toda vez que ademais no momento no que se vai facer ese desarrollo contémplase, ou polo que se falou nas reunións que tivemos, contemplábase que incluso se contemplaba que en Carracedo, que só hai entrada na autopista de cara a Pontevedra, tamén xa contemplara a entrada cara a Santiago, co cual estaría estratégicamente posicionado xeográficamente. Claro, porque sempre hai que buscar eso, porque de momento eso é unha cuestión viabilidade para as empresas, para os produtos, entrada e salida. Sí, claro, a ver, tendo a AP9, AP de Porta, como que di, lógicamente vai nos facer superinteresantes. As empresas, por exemplo, o outro día visitaba Foresa, unha gran empresa, unha gran industria consolidadísima e ademais punteira en todo o traballo que fai. Clavo, como van estas informacións ou hasta onde pode contar como lleva estas empresas? Ben, todos teñen proxectos de expansión, como comentaba, de feito público e así o anunciaron, incluso desde Foresa teñen un proxecto de ampliación aproximadamente dos 20 millóns de euros con fondos tamén estatais. Clavo tamén está crecendo un pouco máis limitado tamén por esa falta dese polígono, quizáis. Estamos traballando, estamos facilitando, sobre todo, que poidan estar aquí, con convenios que se firmaron fai anos, que agora se están renovando, para facilitarlle o seu traballo e que poidan estar tamén con máis comodidade na nosa localidade, xa non porque estén elas aquí, senón porque, ao final, como dicía antes, estamos falando de empresas que
teñen unha cantidad moi importante de traballadores e traballadoras. A outra parte sería o Pexón e o Ari, que, bueno, as zonas do casco urbano, sí, principalmente afectaría a Rúa Real. A Rúa Real, Ferrería, claro, sí. Todo isto. Cal é o seu proxecto, que quere facer, cal é a súa pretensión para esta legislatura? Pois toda vez que hai o problema en Caldas, igual que en outros moitos sitios, por desgracia, de vivenda, tanto en alugueiro como en venta, neste caso, polos prezos, é porque non hai realmente. É dicir, xa non se trata de prezos, senón que ademais o mellor tes moi pouquiño onde escoller, exactamente. Nós o que sí queremos é facer ese plan especial de infraestructuras que dote de toda esta zona de Ari da norma urbanística que poderá facer crecer e que permita tanto arreglar como facer crecer esas vivendas dunha forma ordenada, lóxicamente, pero sí que consideramos fundamental que todo esa rúa que ao final é o punto fundamental de Caldas, pois teña a vida que ten que ter e que merece. Porque ademais Caldas, que ten moita vivenda, ten moita cama dedicada, lóxicamente, ao camiño, ao peregrino, sí, non? Ao visitante. E ten espacios hacia onde, según vostede, debe de crecer Caldas para permitir, lóxicamente, que o plan xeral de ordenación municipal permita o crecemento, o desarrollo, a construcción de novas urbanizacións ou vivendas, etc. Caldas, hoxe por hoxe, co plan xeral na man pode crecer cara a varias zonas. Estábamos falando antes, por exemplo, da zona da construcción do novo centro de saúde, toda esa zona de entrada a Caldas, todo eso é unha bolsa moi grande de desarrollo. A marxe dereita, a marxe esquerda da propia nacional. O cual tamén, hilado co que falábamos antes de asumir nós de esa desafección da nacional, tamén permitirá e axudará a que eso se desenvolva, porque xa non dependerá de Fomento neste caso. Hai esas zonas, hai esas bolsas para desarrollo de vivenda que están xa recollidas no plan xeral. Eu en Caldas, que é unha cuestión de oferta e demanda, non é nin culpa de quen vende, nin culpa de que quen paga pouco, pero é certo que en Caldas, hoxe por hoxe, solo nos solares que están sin edificar no centro do casco urbán, estamos falando que o mellor entre 350 e 400 vivendas poderíanse crear. E que están moi caros? Pois ou están moi caros ou pagan moi pouco, aí xa non. Falta, porque digamos que habendo, aínda que a construcción teña problemas por man de obra principalmente e polo encarecemento digamos que das materias primas e dos produtos e tal, pero cantas licencias de obra ou cantas se meteron nos últimos anos? Nos últimos anos, en canto a licencia de obra, está axudando moito precisamente o ser zona Ari. Ao final hai moitísima vivenda, pese a non estar o plan dotacional da zona do Ari desenvolto, deronse moitas subvencións, moitas axudas á rehabilitación de vivendas, principalmente nesa zona. Vivendas despois unifamiliares tamén se deron moitas, vivenda de edificacións me refiro de edificios, non salen todas as que deberían. Claro. E, bueno, eso pode ser, bueno, a pandemia tamén porou moito. Sí, a pandemia en Caldas, como... A ver, en todos os sitios. Cando dicimos e falamos de cuestións así xerais, non queremos botar culpa, nin queremos escapar das culpas que poidamos ter. Pero sí é certo que, lóxicamente, estamos nun mundo globalizado que unha pandemia implicou unha serie de consecuencias que fixeron, por exemplo, o baixón máis grande de poboación, pese a ser os que menos baixamos de toda a comarca, cando baixou a población realmente está no ano 2021. Entón, a partir de aí, lóxicamente, temos que... Como está a obra de ampliación do colexio e do instituto, que tamén quere levar adiante? Está en marcha, están traballando, agora están traballando a pleno rendimento. Calculamos que aproximadamente, o que dicíamos antes das obras, eu calculo que un par de anos non van pasar, pero é unha obra fundamental, sobre todo para ese arraigo, para que tamén veña esa xente nova de outras zonas, sobre todo se conseguimos, ademais da ampliación do instituto, a ampliación dos servicios con FPs duais ou con outros módulos, para que veña xente tamén a estudiar e que ao final vai facer que
poidan facer unha carreira posiblemente tamén en Caldes. E como están as parroquias? Como vai atendelas? Cal é o seu plan? Pois as parroquias, eu son dunha delas, entonces sei de primeira man como están, pero si é certo que estou facendo unha cousa, a medida que o tempo agora mesmo xa está permitindo un pouco máis, a medida que o tempo permite, estou facendo unha presentación porta a porta en todas as parroquias. No casco urbano sabes que ao final a xente vete máis, lee máis ou mellor ou a prensa ou os xornais e demais. Nas parroquias estamos indo porta con porta, pois hai un pouco de todo, hai dende xente que non sabía nin que se había cambiado de alcalde, hai xente que me conocía de sobra, hai xente que a mí me desconocía, conocían a Juan Manuel, lóxicamente, despois de tanto tempo, e as demandas que fan son todas as mismas, máis mantemento e un pouquiño máis de atención. Como digo, sei no de primeira man, e neso vamos a traballar. Necesitan moito as parroquias? Sempre, non? Necesitan moito, piden pouco. Falta moito saneamento? Saneamento, como un pouco como en todos os lados. Hai parroquias nas que falta máis que noutras, hai aldeas ou vivendas que, lóxicamente, sempre quedan polas circunstancias geográficas da propia vivenda, quedan ailladas, pero seguiremos traballando para que o saneamento sean as inversións principais dos orzamentos do Concello. Como está o matrimonio de goberno? Ben. Ben, moi ben. Bueno, o Partido Socialista comparte dúas medias, como se chama, dúas medias dedicacións ou dedicacións parciais, e o Bloque se queda con unha no teniente alcalde, non? Non exactamente. Non? Pois explique vostede. O Concello ten unha media, o Concello, perdón, o Partido Socialista ten unha media, o Bloque Nacionalista ten unha. Da unha media nosa, media non a estamos dispoñendo dela. É dicir, eu como concelleiro de Obras Antes e agora como alcalde, podería ter unha dedicación que a dedicación nadie pode dubidar dela. Ademais, 24 horas. Sí, 365 días, deso ninguén dubida, pero o que sí que non quixemos facer foi dispoñer dela, porque realmente xa había bastante ruido con todo o que hai, e o que queremos é demostrar primeiro o que somos capaces de facer, e a partir de aí non viñamos aquí temos que, lóxicamente, compensar o non traballar no outro lado, pero tampouco viñemos aquí a ganar cartos. Pero estamos falando dos 30 euros, 30.000 euros. 30.000 euros ao ano, non? 32.000 brutos ou o que sea. Sí, bueno, brutos ou o que sea. Tendo aprobada de 50.000, xa digo, eu, por voluntade propia, renunciei a ganar eses 50.000 para... Eso lle corresponde ao Bloque, non? A señor Fariña, 51, non? Sí, a dedicación completa serían 51. Bueno. E o fin de semana que ven, vai vostede a Santiago? Vai ao Congreso? Pois pasarei por ali, pero non vou ir como delegado, porque ademais temos actos importantes tamén no Concello, co tema do 8M e demais, e hoxe por hoxe a miña cabeza está en Caldas e non está en ningún outro. Como se están celebrando os carnavales, o Entroido en Caldas? A verdade é que moi ben, tuvemos a suerte todos os que celebramos o Entroido este ano, de que o tempo foi moi bo. O mellor de España. Bueno, eso que digan os veciños, para min foi moi bo. Digo, o mellor de España a nivel de tempo, de meteorolóxica. Galicia tuvo o mellor tempo. Sí, no, a ver, sí, efectivamente. E despois, bueno, dende fai 2 ou 3 anos síguese nunha liña ascendente, como se viña nos anos anteriores, porque ao final está todo inventado. O Entroido é o que é, o desfile é o que é. E a partir de aí, pois, lóxicamente, tratar de potencialo e tratar de convertelo nun referente a nivel provincial. Bueno, como se atopou? Porque chegamos ao final do camiño. Eu ben. Contigo sempre está todo ben. Bueno, moitas gracias. Ten a última intervención para decir o que vostede queira. Como lle gustaría rematar esta primeira entrevista no programa Falemos, que recolle xa cos galóns de alcalde de Caldas de Reis? Pois, nada, dicindo que estes 2 anos e medio van servir sobre todo para que a xente me poida coñecer, aqueles que ainda non teñen feito, e van demostrar que a nosa forma de traballar, pois, nalgúnas cousas mudará, noutras é imposible que mude, porque un concello de portas abertas, falábamos antes de Adolfo,
Adolfo, cando o primeiro programa que hai neses 45 anos, o primeiro programa falaba dun Concello de Portas Abertas. Eso non pode cambiar. A cercanía que queremos manter ca xente vai seguir estando aí e, lóxicamente, despois queremos adaptar certas cousas á nova realidade global. Jacobo Pérez, alcalde de Caldas da Reis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Cando vos que irades, boa noite. Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores volvemos e recibimos a Juan Carlos Blanco e Javier Ferradás, investigador sobre Colón, Cristóbal Colón, e tesoreiro da Asociación Cultural Celso García de la Riega. Tema importante, de moita trascendencia, non o perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois estamos de novo con todos vostedes, o prometido é deuda, lle damos a boa noite e benvida a Juan Carlos Blanco como investigador sobre Cristóbal Colón. Moi boa noite, benvido, señor Blanco. Javier Ferradás, moi boa noite, benvido, como estamos? Javier Ferradás é tesoreiro da Asociación Cultural Celso García de la Riega, que é un personaxe tamén moi importante, pero vamos a introducir e vamos a falar, e me gustaría que o señor Blanco nos dera un pouquiño, nos puxera un pouquiño en valor a figura de Colón. E logo tamén a de Celso García de la Riega, porque ten moito que ver e ten moito que contar. Pero Colón, partimos da cuestión. Colón naceu en Pontevedra, a súa familia e os seus pais eran de orixen xudío, e nace en Pontevedra, se pode demostrar ou se pode comprobar documentalmente que naceu ao lado da pegado aos pés ou á beira da iglesia de Santa María, ¿no? Bueno, allí estaba la gran comunidad judía, nació a los pies de Santa María, pero no la de hoy, sino Santa María la románica. La de hoy fue construida sobre la antigua, ajá, que ya estaba dentro de las murallas defensivas de Pontevedra que se construyeron en el siglo XII. Ajá. Bueno, y ahí se dice, no hay, los documentos que hay son de la familia Colón y de la familia Fonterrosa. De Colón no hay nada, porque todo fue hecho, de ahí vinieron las multas que le metieron a sus abuelos, fue todo interno. Lo bautizaron en la sinagoga de Pontevedra,
Y quiero dejar aquí claro que la sinagoga de Pontevedra ya fue nombrada en el año 1304 y era ¿cómo decir yo? Cuando ya existía una sinagoga en Pontevedra, ya tenía que existir una comunidad judía. E a sinagoga se chamaba judía, non se chamaba hebrea. Temos que ter en conta que cando falamos da figura de Colón estamos falando de 500 anos. Estamos falando de 1400 e pico, 1436, que é cando se supón que nace, non? Siglo XV, claro. Claro, e entón esa situación política, social, é totalmente diferente. Bueno, diferente a hoy, claro, normal, claro, que es diferente. Claro. Pero aquí lo que sucede es que no hay papeles de Colón porque quedó en la sinagoga. La sinagoga, que hoy en día es el templo de las apariciones, en Pontevedra, fue la sinagoga judía, ahí desapareció todo, porque aquí en Pontevedra mandaba los arzobispos de Santiago de Compostela, y a ellos pues no les interesaba mucho una comunidad judía, solo les interesaba que los judíos pagaban de aquella unos 20 o 30 maravedís al año de tributo, y eso no se sé, los libros desaparecieron y no se ve nada. Todo desapareció, porque para hacer desaparecer la gran comunidad que había en Pontevedra judía, tenían que desaparecer los libros también. Porque si ponen los libros que pagaban X, entonces ya se podía hacer una idea, ¿no? Cal é a importancia da figura de Colón e por que neste último ano ou nos últimos tempos recobra máis forza e máis interés informativo, incluso tamén polos medios e polos investigadores, señor Blanco? Sí, bueno, ya hace más de 100 años, ya estaba todo cuando Celso García de la Riega, en Madrid, en 1898, ¿no? Fue cuando llevó los documentos de aquí de Pontevedra, de los archivos de Pontevedra, eran documentos legales, que después ya se hablaba de Colón. Y se cansó, porque en el año 1882, Cassini escribió La Raccolta de Génova y ahí metió a un Colombo como que si fuese el héroe italiano, porque querían hacer la República Italiana, sí, y necesitaban un héroe, ¿no? Y lo metieron, y de ahí fue donde empezó todo. Después se cayó, a Celso García lo callaron, Celso García de la Riega, y hasta los años 70... 1970. Sí, los años 70, 77 fue cuando Alfonso Filippo sacó la hipótesis de un Colón Pedro Madruga, que yo nunca acepté, ¿no? Ahí también hubo y ahora está otra vez, y más desde que el 12 de octubre de 2024 el doctor Lorente trajera, científicamente, la prueba del ADN, hiciera, ¿no? ¿Sabes? Volvió otra vez a renacer el tema. Logo falamos da figura de Celso García de la Riega, vale? E da Asociación Cultural tamén, e que Javier poida aportar tamén como tesoreiro da asociación e cales son os obxectivos, todo isto, pero a figura de Cristóbal Colón, tanto histórica como cultural, como económica, como turísticamente, tendría unha repercusión mundial. Por eso hai tantos ciudades, tantos pueblos, tantos investigadores que non só algúns viven tamén a conta desto, e a mí me gustaría decir que vostede vive a conta desto. No, nunca he vivido a cuenta. Altruista total, ¿no? Altruista total, y ahora estoy metido en una asociación que es sin ánimo de lucro. Lo único que estamos los dos, porque yo el escribir y en lengua española muy floja, lo sabes, ¿no? Y él pues mira lo que yo escribo y lo cambia, bueno, tal, y me está ayudando mucho. Vostede de aquí do lado, naceu aquí ao lado, o que pasa é que botou moitos anos en Alemania, ¿no? Bueno, sí, yo nací en Villanueva de Arosa, porque mi padre de aquella estaba en el servicio militar, y quedó en estado mi madre, y claro, cuando llegó de dar a luz, ¿qué fue? Irse junto a su madre, estaba en Villanueva de Arosa, y ahí nací yo, pero ya con 2 meses, ya me fui para Pontevedra y ya vivía en la calle Isabel II, allí fue donde me crié yo, de pequeño, pero yo soy nativo de Villanueva de Arosa. ¿Y luego cuántos años estuvo en Alemania? 55 años. Claro. Me fui con 10 años y regresé ya como pensionista a los 65 años. ¿Y leva estudiando a Colón cuántos años? Llevo ahora 23 años. Bueno, yo ya era en Alemania historiador cronista,
¿no? Soy todavía, lo que pasa es que ahora vivo aquí. Y se me dio después de leer a Celso García de la Riega, fue el que me metió a mí en todo. Y desde esa, pues claro, en casi 23 años me he leído unas 200 versiones diferentes de escritores españoles y de historiadores y también extranjeros. Y claro, cuando leí en el 77, me parece que fue, que salió primeramente en El Faro de Vigo, publicada, sobre Alfonso Filipot, la hipótesis sobre un Colón Pedro Madruga, quedé fascinado. Dije yo, esto es tal, y lo leí, y dije yo, pero después me fui dando de cuenta, al anotar fechas, personajes, todos, que no coincidían. Y me metí más de lleno y fue cuando me di de cuenta y ya descarté ya. En el año 2004 descarté yo la teoría de Alfonso Filipot, de Colón Pedro Madruga. Así que ya hace... ¿Por qué hay tantos bulos sobre la figura de Colón? Bueno, hay ¿Por interés económico? ¿Por qué? Exacto, hay interés económico y hay interés nacionalistas también, intereses nacionalistas, ¿no? Porque apoyo, claro, que le interesa que haya nacido allí Colón, normal, yo no, por eso no me enfado, ¿no? Cada uno tiene su opinión, pero claro, en cosas turísticas, históricas, porque si sale lo de Colón, que nació en Pontevedra va a estar en todo el mundo, eso es claro, y el que haya escrito bien sobre él, ¿no? Y yo diría, por ejemplo, Celso García de la Riega, que tenía razón, ayer ya hablé yo, que muchos hablan de si 43 años navegando, que si 23 años navegando, que ya por las cartas, que no se sabe cuántos años estuvo por el medio en tierra, ¿no? Lo dice. Entonces, si el cura de los Palacios, Bernaldez, que era amigo de él, escribe que murió en Senatura Bona, y claro, Guillermo a mí me decía, es que Senatura Bona tiene desde los 65 años hasta el grande, ¿no? Dice, no, él pone en Senatura Bona a los 70 años de edad. Cuando morreu en Valladolid. Entonces, si yo murió en 1506 y retrocedo los 70 años, ya no me fijo en todo lo tal, caigo en la fecha justa que puso Celso García de la Riega en sus días. 1436. Que cuando nace él... Ayer te lo he dicho a ti. Correcto. Y tú, correcto, facendo as contas antes. Facíamos as contas e ese é un bo relato e é un bo dato. E cando descubre América, el xa ten 70 anos. No, 60 algo de anos. No, 55. 55 anos. 55 anos. Porque yo no solo me fijé en eso de Celso García de la Riega, sino que yo fijé lo que había escrito Alexander von Humboldt. Bueno, pero quero decir, si era un home de moita vida. Bueno, yo ayer ya también dije que Alejandro Magno murió muy joven, pero Carlos Magno murió a los 62 años de edad, ya, y era mucho antes. O sea que... Para aquella época era muy edad. Era demasiado, pero había gente que duró todo el tiempo. Y él era fuerte, era un gallego duro y fuerte. Murió Matusalén, coño. ¿Cómo murió Matusalén? 700 y pico. Os dous, valorar a figura de Celso García de la Riega e poñela para que a audiencia de Canal Rías Baixas poida coller un pouquiño de interés sobre este historiador, polifacético, personaxe tan importante en Pontevedra. Digo yo, entonces, Celso García de la Riega me fascina, y yo soy uno de esos que lo creen en él, en la persona de él, aparte de que en 1906 fue diputado en Cortes por Cambados. Eso no hay que olvidarlo tampoco. Él tiene una cantidad de obras literarias y de libros históricos, que no sé, como le han hecho esa infamia, lo de Colón, y lo callaron durante años. Tuvieron a la familia en un shock de mental todo el tiempo, ¿no? Entre ellos Guillermo, que estaba... Guillermo que é o bisneto. Guillermo es el bisnieto y es el presidente de la asociación al mismo tiempo. Correcto. ¿No? Bueno, que esto el nombre completo para los espectadores, que los saludo a todos desde aquí, ¿no? Esto es Guillermo García de la Riega Belver. Ese es su nombre completo. Y es, al ver que nosotros creíamos en su bisabuelo y que estaba tal, pues se decidió a dar este paso, ¿no? Y yo se lo agradezco también. Y yo creo que a la familia de Guillermo, que tuvieron que pasar por esa infamia, creo que les viene bien también.
sabes? Pero moitísima documentación, moitísimas notas e moitísimos archivos manuscritos coas súas referencias que hoxe en día son estudiados por casi todos, non? E principalmente por vostedes, por os investigadores, non? Exacto. Tiene, bueno, y el presidente Guillermo García de la Riega Belver es para mí, me parece, en el tema Colón, Sí, es para mí el que más documentos tiene. Y muchos que escribieron libros, le han pedido a él para escribir. Claro. Muchos. ¿Sabes? Eso es lo que hay que decirle, ¿no? Y claro, se agarraron muchos al tren que iba en marcha, cuando veía que lo de Génova todavía que era buena, todos escribían sobre Génova, y es eso, no hay otra cosa. Y a nadie que escribe para ganar dinero no le importa la verdad. Se gana más dinero con las mentiras y con tal que con las verdades. Y eso lo tienes que saber tú muy bien, ¿verdad? Cales son os obxectivos da asociación, señor Ferradas? Os Obxectivos da asociación. obxectivos da asociación. Que queredes Regenerar o nombre de Celso García de la Riega. E poñer en valor a E documentación? poñer en valor os seus escritos, que quedou aí todo olvidado, casi o enterraron, a morte, pero culturalmente estuvo, e agora nós o que pretendemos é recuperar todo o que... Porque todavía hai legajos que están sin abrir, non? O sea, hai documentos, legajos, Hai documentos archivos, sin abrir, sin ¿no? abrir, que están... Incluso o gremio de mareantes ten documentos sin abrir todavía. No. Gremio de Maderantes de Pontevedra, que importancia ten tanto nos documentos que teña de ese momento e incluso de don Celso de García de la Riega, pero tamén na historia de Colón, importantísimos, non? Eu imagínome, non sei contestar, imagínome que naqueles tempos habría un listado da xente que iba embarcada. Claro. Entonces, posiblemente, que aí aparezca Cristóbal Colón embarcado. Porque Cristóbal Colón, supoñamos que embarcou aos 14 anos. Empezou a navegar e foi a Terranova. Que era o que se iba daquela, o bacalao. Entonces aí ten que haber algo disso. Ou debería haber algo disso. Ahora, a cuestión é abrir legajos, buscar e encontrar. Han desaparecido o hecho desaparecer muchos documentos, muchísimos documentos. Y en el gremio de los mareantes están paquetes ahí tirados que no se sabe. Claro, están una... 500 anos. Hay que saber leer. Bueno, tamén interpretar e leer aquela escritura que se facía naqueles tempos. Y están en el E museo... o deterioro que ten daqueles papeles, claro. Y están en el museo... Y no, yo no le echo la culpa a los del museo, porque a lo mejor están en una esquina, los dejan ahí, nadie no, pero no están al público. ¿no? Porque estarán sin digitalizar, embalados, etcétera, etcétera, etcétera. Y por eso estoy yo con el presidente del gremio de los mareantes, en comunicación, queremos entrar en el museo y mirar, y para eso hace falta alguien que sepa leer, y uno de ellos es Guillermo. De ahí empezó el que nos juntemos. Guillermo, que sigue sendo, para a audiencia, o bisneto o personaxe de Celso García de la Riega, que o que leva o nombre da asociación que acaban de crear, vale? Exacto. Para poñer en valor todo o seu legado que ten, non? Exacto. Hai interés económico en unha asociación? No, en absoluto, non somos sin ánimo de lucro. Sin ánimo de lucro. Vostedes xa Por iso necesitamos que a xente se anime e se vaya afiliando. Claro. A asociación naceu fai un mes ou mes e algo, non? Naceu no mes de diciembre do ano pasado, non? El 17 de diciembre del año 2024 fue registrada. Fai dos meses. Pero a presentación oficial, ¿no? A presentación oficial era cando nos estábamos en Fitur. O sea, foi a 20 algo de... el 22 de enero. O 22 de xaneiro. De 2025. O sea, fai un mes. E presentada no Liceo Casino de Pontevedra. Bueno, os obxectivos son poñer en valor a documentación e toda a documentación é a figura de Celso García de la Riega. E, bueno... E a ilustrar, ilustrémonos ou ilustrarnos todos sobre...
Para eso tamén hai que facer actividades, hai que facer charlas, conferencias, reunir documentación, facer publicacións. Para eso fan falta cartiños. Temos un... Para eso fan falta cartos, non? Fan falta cartos. E vostedes... Necesitamos socios. Pero tenemos un previsto, que se lle ocorreu aquí unha boa idea aquí a Juan Carlos, a ver, Juan Carlos, en el año 2026 se cumple el 520 aniversario del fallecimiento en Valladolid. Murió. Y entonces queremos hacer un evento, no un foro con mesas y tal, sino solo con unos ponentes que traigamos del extranjero, también, de aquí, y no será recordar la muerte y que hablen y expongan. Por eso yo quería traer también al doctor Lorente, ¿no? Y bueno, si en Granada hacen algo, entonces él tendrá que quedarse allí, porque es el profesor de la Universidad de Granada, pero si no, él quiere venir aquí, y me lo ha dicho, que él quiere venir aquí y que en junio ya se aclara si en Granada tal. Y yo le escribí a Guillermo, y digo, mira, en Granada no nació ni ha muerto Cristóbal Colón, ¿no? Nació en Pontevedra y murió en Valladolid, ¿no? Lo que sí se ha firmado las capitulaciones de Santa Fe en Granada, ¿no? Fue cuando estaban para entrar en Granada. Los Reyes Católicos. Y está enterrado en Sevilla. Por eso yo quería traer de Sevilla, que tengo también ahí conocidos, ¿no? Bastantes, para hablar sobre el tema, ¿no? Y allí estuve yo en la búsqueda de un tal Bartolomé, tío de Cristóbal Colón, que fue enviado a Sevilla por el gremio de los mareantes. Era el que representaba al puerto de Pontevedra en Sevilla. Y pasaron los años, se hizo viejo y se marchó a vivir a Sevilla. Pero en Sevilla le llamaban el gallego, me parece. Y por eso yo ando detrás, aún no sé, no tengo nada concreto, pero voy escuchando y voy haciendo, y es muy interesante. Y yo a la doctora que es catedrática, Amparo Graciani, dije, si tú escuchas algo tal, amigo, pues me lo dé y me quedó enviármelo, ¿no? En caso de eso. Posiblemente a audiencia, estou pensando que posiblemente recorde aquel programa de Televisión Española de octubre do ano pasado, donde se generou bastante expectativa porque o programa trataba de poñer en valor, digamos que o ADN de Colón, non? E para iso se fixeron unha serie de mostras e de pruebas e tal. Que hai daquelo e que pode decir hoxe, señor Blanco? Bueno, ese documental, que conste, que yo estoy hablando con el doctor Lorente, aún no está la valoración científica. Es una película que han ganado dinero en todo el mundo, es normal, tú y yo lo sabemos de qué se trata, ¿no? Pero ahí, sí, han salido cosas nuevas, que es lo que yo digo, ¿qué cosas nuevas? Sí. Ahí han salido de que Diego no era hermano de Cristóbal Colón, que Cristóbal Colón era judío. Lo he dicho. Al decir que era judío, desmontó la teoría de Génova y desmontó a un Colón Pedro Madruga. Que ellos decían que era un noble, eran los judíos. Y el otro no habla nada de judíos, pues, ¿no? Pero eso desmontó esas dos teorías. No solo esas dos, pero esas dos son las más importantes. Sí, ¿no? Sí. Y eso es la nueva, para mí. Y eso fue un buen trabajo, muy buen trabajo del doctor forense. Cando se podería ter os informes científicos de os análisis feitos? Bueno, yo lo que hablaban ellos de que si un amigo de Lorente dice que si del Mediterráneo y tal, yo no estoy de acuerdo, y lo dije bien alto, puesto que Colón estaba acostumbrado a navegar por el Atlántico, que no era ese laguito ahí que podía una tinaja, ¿no? Sino que hacía falta alguien que ya hubiese navegado, el que lo conociese, los peligros y todo, el mar tenebroso de aquella, todo el mundo le tenía miedo, ¿no? Entonces, digo yo, si viene del Mediterráneo y se mete en esas cosas, yo no me lo explico. Y después vienen los nombres que han puesto ya las tierras nuevas que él descubrió, puestas por él, ¿no? Que él ha descubierto del Mediterráneo, pero de aquí de la ría de Pontevedra y de Galicia y tal,
montones de nombres. Ha puesto la... Sí, sí. ¿no? Eso. Y eso pues llama la atención. Muy y claro, tecaso, se lo dije yo al doctor Lorente, no me ha contestado, pero claro, él sigue en lo suyo, ¿no? Y... Usted está traballando en un libro, recopilando documentación, non que nos desvele o libro, pero que vai a conter e en que fase está, señor Blanco? Bueno, yo ya tenía un libro escrito en alemán. Y claro, cuando se dijo que se iba a presentar la prueba del ADN en octubre, ¿no?, del año pasado, lo mandé parar. Lo tengo aquí yo, todo en lengua alemana. Entonces dije yo, bueno, pues tendré que escribir ya con las nuevas de otra forma. Entonces me de escribir un libro que es más bien una novela cronológica histórica. Y ahí vienen todas las fases de Colón, mucho más de lo que mandé yo y de lo que ahí explico yo todo, y la gente que escribió sobre ese tema y todo. Y ese libro lo he tenido que cambiar. Ya lo teníamos nosotros escrito y te dije, espera, y ahora estoy escribiendo otra vez, lo voy a mandar por PDF para que no... A diferencia con outros é que este empeza en Adán e Eva. Bueno, quiero explicarlo mejor para que lo sepan. Imagínate, Cuando yo decía que Colón era un judío, ¿no? Claro, no lo inventé yo, eso lo dijo Celso García Herrera. Entonces dije yo, pues habrá que explicar de dónde procede el judaísmo. Y entonces me tuve que dirigir a los tiempos más remotos, ¿no? y eso me fascinaba. Bueno, ese libro verá a luz a finales de este año, más o menos, está previsto por ahí. Sí. Yo estaba previsto para finales del 2025, pero me estoy pensando si no es mejor ya presentarlo un poco antes del 2026, del 520 aniversario. Bueno. Digo yo, non sei. E para o ano 26, en que vai a consistir ese foro internacional sobre os 500 anos da morte de Colón? Bueno, no quiero hacer un foro, yo ya estuve para preparar un foro con don Pedro de Lorenzo y Macías, y no se llevó a cabo, ¿no? Y por eso, claro, era mucho más. Hay que tener dinero y hay que hacerle... Cuando vaya a hablar con la Diputación sobre el tema, pues tendré que presentarle un estado de cuentas, como lo que va a ser los costos. Pero yo quería más bien un evento cultural. Y en el evento cultural, porque lo vamos a celebrar en un día, claro, la gente pues estará 3 días, ¿no?, entre una cosa y otra. Y es de 6 o 7 ponentes hablar sobre el tema, hablar sobre la vida de Colón y sobre su muerte, lo que sucedió después con los descendientes, y después ya pues hacer un evento, un evento cultural más bien, es lo que yo quiero hacer, y eso en Pontevedra. Y yo adelanto ya la fecha del 20 de mayo del 2026, porque muchos no se han dado de cuenta. Esto es primicia, ¿no? Sí. Exacto, para que la fecha esté allá reservada. 20 de mayo de 26. Exacto. Dentro de un aniño. Es un algo. martes. É un martes, dentro de un aniño algo. Que outras actividades? Que é un pouco digamos que o día a día que vostedes fan? Vostedes quedan un día pola semana, 2 días pola semana? Que digo, Ferradás, vostedes que quedan? Un día pola semana, 2 días pola semana, 2 ou 3 días pola semana? Quedan, se toman un café, charlan... Bueno, Juan Carlos e eu estamos prácticamente todos os días... Desminten bulos, toman notas... Despois, a veces, chaman da prensa, xa non varias veces na prensa. E agora, próximamente, o próximo jueves, temos unha xuntanza. Porque agora o presidente está fora. Temos unha xuntanza, depois, cada 8, cada 15 días, máis ou menos, vémonos. Bueno. Con que lle gustaría terminar esta reflexión de hoxe, señor Blanco? La reflexión de hoy es que... Para a audiencia. La audiencia es decir que Cristóbal Colón es un judío nacido en Pontevedra, es un galiciano. Eso, galiciano. Sefardi, amigo Ferradás, con que queres acabar hoxe? Que lle queres decir á audiencia? A audiencia, pois, que pensen que, como pensamos nós, que Colón era galego. Pois me parece moi ben. A traballar. A traballar, a ver se o consiguen, de acordo? A ver se se consigue, sería importantísimo. E que, bueno, que chegue a bo porto e moito traballo para a Asociación Cultural. Muchas gracias, Antonio, pero gracias a ti, pues, bueno. Tenemos esperanza. Bueno.
Importantísimo. Nos todos, todo que vayamos recopilando e poñendo ao público, Bueno, temos moi en conta esta Santa Casa. agradecemos moitísimo. Sabedes que apreciamos moito ese traballo, que en definitiva é un traballo altruista totalmente, e iso é porque agora xa teñen tempo libre, non? Como? Que agora xa teñen tempo libre. Non trabajamos, non? Pensionistas. Agora xa teñen tempo libre. Pero bueno, en vez de estar con outras cousas, pois están aí pelexando por algo que sería importantísimo para todos. Un placer, moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. De acordo? Nos vamos a publicidade, da man dos patrocinadores, volvemos, recibimos a Daniel Formoso, presidente da Federación Galega, presidente da Federación Provincial da Coruña, das Confrarías e patrón maior de Muros. Non o perdan, dentro de un instantiño volvemos. Programa ofrecido por Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. De novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Daniel Formoso, patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Cofradías da Provincia da Coruña. Boa noite, benvido, señor Formoso, como estamos? Boa noite, bien, bien. Bueno, decíamos que costou, pero ao final conseguimos, eh? Sí, pues pido as miñas disculpas, pero bueno, no, aquí estou. Bueno, sempre aparecía algo polo medio que nos levou que xa queríamos fai tempo que que viñera por aquí. Empezamos, se lle parece, pola cofradía de Muros e logo imos á Federación, de acordo? Como está a cofradía de Muros, como pechou o ano 24? Bueno, a cofradía de Muros en sí non foi posiblemente das peores, porque non hai que queixarse sempre. Sí que non estamos como anos atrás, pero bueno, imos estes últimos 3 ou 4 anos imos estando aí, entonces quero dicir que estamos entre 4 millóns e 5 de ventas, entonces bueno, pues vamos aguantando. Quero dicir que non son os mellores anos porque o sector en sí está mal en todas partes, e o Muros pues, é unha parte tamén, pero bueno, teño que dicir que esperemos que non vai ainda moito peor, porque bueno, vámonos aguantando. Poñenos un pouquiño os datos encima da mesa, cantos traballadores ten a cofradía, digamos que cales son as principales actividades, o marisqueo, a pesca, cantas embarcacións teñen, bueno, un pouquiño así para que o resto da audiencia tiña un pouquiño a referencia. Bueno, a Confradía de Muros é unha confradía bastante que ten casi de todas as artes, menos o cerco,
ten arrastre, ten artes menores, ten un marisqueo a pé, ten un marisqueo a flote, ten uns mulleros, ten casi algo de todo. Entonces, pois, unhas cousas van compensando por outras. Estes últimos anos o marisqueo, inda que tivemos unha baixa grande, pois, bueno, os precios tamén nos aguantaron un pouco e vamos aguantando. Como a socios, non chegamos a 200 socios, temos 20 e tantas embarcacións de artes menores, temos 30 de marisqueo a flote, sí, e temos sobre 74 mulleres e homens, que agora tamén estamos dicindo, como se dicía antes, mulleres, pero agora a pé xa hai tantos mariscadores, tantos non hai, pero bueno, xa hai mariscadores bastantes homens a pé, sí. Xa se vai. E aparte desto, fai pouco, ou estos días, ou reciente, que se daban uns permes, ou había uns permes para novas incorporacións, pero novas, pero quer decir que cando se van jubilando algunhas, pois damos. Usualmente esos pola Consellería, si eran 4, sí. Cando se jubilan, a mellor igual nin todos os anos se dan, e danse cada 2 anos, ou depende, porque vamos aguantando o mesmo número. Xa. Isto foi de marisqueo a pé. Bueno. E Noia abría onte, digamos, ou abría ou retomaba a campaña. Vos, en Muros, como tades? Tuvestes parón, tuvestes como... Non, sí, que casualmente os mariscadores de Noia máis os de Muros vamos, os de Muros veñen a Noia, os de Muros van a Noia, os de Noia veñen a Muros. Veñen a Muros, aí compartides. Sí, as mariscadoras a pé, como en Noia teñen moitos máis volumen que a nós, teñen 400 e pico, creo que son a pé, e nós temos 73, entonces veñen 75 de Noia, e nós vamos 73. E despois nas embarcacións depende. Veñen 100 e pico de barcos ou veñen os que veñen, pero nós non lle poñemos límites. E como está indo este ano? Os problemas que les tiñan, onte os datos e a noticia que nos publicamos en berberecho bastante cantidad, máis berberecho que a Meixa, un pouquiño máis pequeno, pero que apunta bastante ben. Bueno, quere dicir que este ano foi mellor, total foi mellor que o ano pasado, por conseguinte, ainda que non quero falar pola Confraría de Noia, pero bueno, situaron os precios e os de primeira, así que yo fui ben, porque chegou casi a 20 euros, foi a 19 algo de euros, pero xa o pequeno, xa o de cuarta, foi a 2 euros, entón tamén estamos sobre unha media de 10 euros. Despois os topes que teñen son de 3 kilos, tampouco é unha cantidad moi grande, non sei se os van a subir, dependerá, eso están levando eles poden subir ou baixar, que é o lógico que fajan eso. Claro, hai que dependendo da demanda, tiñamos que tratar sempre un pouco de regular a oferta e a demanda. Se non regulamos a oferta e a demanda, mal nos vai, porque pouco vale que teñas unha cantidad moi grande, que cho pagan moi pouco e ao final a xente vai ao mar a por cartos para ganar un sueldo. Como están as cofradías na provincia da Coruña? Como podemos dar así unha foto e unha visión desde unha media de como estarían? Bueno, eu diría que bastante mal este último ano, o ano 2024, a verdad que diríamos que dicir máis ben que foi un ano bastante malo. Bastante malo, baixas en todas as capturas, tanto de marisqueo como de pescado. Temos un ano bastante malo, xa o 23 foi malo, en cousas mellorou en algunhas zonas o marisqueo, noutras ainda foi a peor, pero o que hai que dicir que é verdad que foi un ano, xa casi diría pésimo, foi un ano malo na maioría das confradías, unhos aguantaronse un pouco máis, como acabo de dicir polo de Muros, a de Noia este ano foi algo mellor que o ano pasado, pero mal tamén como aqueles anos que tiñamos hai 10 e 15 anos atrás. Estes últimos 5 anos mínimos fomos sempre para baixo. O marisqueo, principalmente a de Noia, que lóxicamente é a máis grande de todas as galegas e das de España, aí afecta moito as riadas, non? Pois sí, eso das riadas, que foi a de Noia unha das principales, pero tamén casi todas as riadas. A vos que estades do outro lado, así un poquinho máis protegidos? Nos en Muros, claro, non nos chegan tantas riadas como a Noia. Noia teñen ali os ríos todos, ten o río Tambre, teñen os ríos todos, os riantines, todos os ríos, e a verdad que Noia ali afecta moito máis. Porque están mesmo na desembocadura dos ríos. Claro, porque, por exemplo, unha das cousas era que os mariscadores a pé tiñan menos
máis problemas, máis mortalidade, mentras que os de a flote, que aí hai máis profundidade e tal, aí estaban mellor os... Eso tamén ten que ver que os bancos marisqueiros ali en Noia tamén aumentaron un pouco os arenales un pouco, entonces claro, chegalle máis agua dulce, incluso da chuvia. Cando chove, están máis tempo con agua. Antes, eu empecé no ano 70 a andar a mariscando ali en Noia, sempre andabas con botas, en onde antes andabas con botas, agora podes andar de zapatillas. Entón, eso equivale que cando chove veñen aguas dulces, pois o marisco colle xa. E o marisco ten un problema, porque o marisco sí que lle gusta a agua dulce, é o que o mata, pero sí que o colle. Tamén a nos mata se ven demasiado, non? Sí, tamén, pero o marisco, sí, o marisco é verdad. Eu me recordo, cando era chaval, tiñamos o marisco e se viña a chuvia, temos incluso sacar a roupa de agua e tapalo, para que non beber agua dulce. Entón, ese é un problema que, aparte de moitos que hai, moitos que casualmente agora se fala moito do cambio climático, eu para nada creo que sea todo. Por suposto que o cambio climático está aí. Teránse que algunhas especies adaptanse, outras non. Pero bueno, pero creo que hai máis. As rías hai que sanealas ben, que están como están algunhas. Entón, eu creo que hai moitas cousas que había que analizar e non culpar sempre ao cambio climático. Sí, o cambio climático eu creo que é de toda a vida. Hai un cambio permanente. A ver, o cambio climático todos sabemos que houve toda a vida, existeu. Agora, eso non quere decir que agora vaya un pouco máis rápido, que si é verdade. Tamén temos máis medidores, tamén temos máis cousas, tamén temos... Pero un pouco máis acelerado eu creo que si vai. Bueno, non nos metamos aí, que senón eso non é o noso. Se non levaría todo o día. Non chega o día, nin o ano. A cuestión... O problema está no embalse e o problema está na regulación dos embalses para soltar a agua cando a marea está baixa, que hai menos e entón hai máis mortandad, mentras que eso, que pasa entre as administracións, que pasa entre as administracións e a empresa, quen deberá de meter man aí, vostede como representante de todas as cofradías? Eu supoño que serían entre todos as administracións e as empresas, Aguas de Galicia, Intermar. Si que estamos fartos, nos ali non é as 4 confradías, sempre de mandar escritos e de facer algo. Nós sabemos que os envases se teñen agua, que os teñen que abrir. Nadie está en contra deso, sabemos que é así. Incluso moitas veces se ven que aban envases para coller agua, que non vai, e guardala para cando lle fai falta. Agora, o que non estamos de acordo é que abran cando está, ao mellor, a marea baixa. Eso sí que non estamos. Eu creo que as tecnologías que hai hoxe en día, os aparatos que hai para medir e todo, que podían controlar un pouco máis. E aí sí que nós estamos moito desacuerdos, tanto ca administración como a que non leve. As 4 confradías estamos aí sempre protestando polo mismo, e creo que algo tiñan que facer. A Consellería do Mar, cando plantexan isto, e vostede dende o Consello Galego de Pesca e todas estas reunións que teñen sectoriales, a Consellería do Mar e o Conselleiro e a Xunta de Galicia non serían quen de ter unha normativa ou poñer unha normativa ou exigir este tipo de responsabilidades ás empresas? Pois penso que sí, pero claro, nós estamos cansados. Non é que non nos escoiten, é que nós cando nos escoitan, eso sí é verdad, pero claro, sempre din que van a mirar, a culpa sempre do demais, como a todas as cousas, a culpa sempre do veciño. Entón, nós o que vemos é que algunha vez si abren as presas, con marea baixa. Entón, o que teñen que abrir as que a marea chea cando está enchendo mal. Iso é lógico, e iso será o mismo, porque non estamos aí 30 ou 40 anos, cando a mellor tiñas a tope, tiñas que abrir. Pero os xa saben cando vai a chover máis, poden ir, porque teñen que esperar a estar cheo, tamén poden abrir un pouco antes. Claro, a marea sube que baixa cada 6 horas, cada 6 horas, e non me digan a min que non poden, eso non controlan. Non sei cal é a razón, ou se é máis práctico, non sei exactamente. Ahora, que un día pode haber un daño ainda máis grave, porque un día se está mariscando e abran as comportas, igual pode haber ainda se non digo unha morte, pero pode haber calquer cousa. Non é solamente o marisco, porque xa estamos falando de vidas humanas. Si algunha vez, hasta ahora, creo, non sei, non se veu ainda nadie en apuros moito, pero se che abren cando a xente está mariscando, ali que lle chaman a misela, que están a bastante tempo e che ven agua, pois pode arrasar a unha persona, ou a 2 ou a 3. E depois sí que habería que lamentalo, despois, por eso eu creo que sí aí algo teñen que facer. E a limpeza das rías e das bocanadas e todo isto, as 2 administracións tiñan que meterse aí a fondo, non? Que lle pasa ao sector do mar que
tanta importancia ten cultural, económica, social en Galicia e digamos que as decisións políticas ou administrativas tardan tanto en dar solucións? Bueno, eso sí que non sería eu capaz de explicarlo, porque nos pasa a pregunta esa, facémola todos. Oxa, hai moita burocracia, cada vez hai máis xente traballando nas administracións, e cada vez máis papeleo, máis burocracia, e as cousas non se ven que se resolven. E cando se resolven, resolvense justamente indo ao revés. Ese é o que nos preocupa. Depois dicimos, claro, é que non hai seguidores no mar, non hai seguidores no mar en outra parte. No mar sabemos que é un traballo duro, sabemos todos cando vemos ao mar, e os que andan, pero se ainda por encima cada vez son máis trabas, sempre a xente que realmente traballa é onde están as trabas e facendo cada vez... As dificultades, non? As dificultades cada vez máis e máis. Entón, eso non é atractivo para a xente, para atraer a xente para ir a traballar ao mar. E do mar necesitamos comer, sempre eu creo que necesitamos comer. Claro, e a importancia que ten, pero para os pueblos, para o claro, sector, a economía que move todo. A pregunta que me facía, claro, é que é moi fácil estar nunha mesa, ditas un traballo, fixestes unhas oposicións, estás aí, escribes co bolígrafo, tens unha idea, algunha xente, non digo todos, hai xente moi valiosa, por suposto, pero hai xente que non sabe o que é o mar. Claro, está ali porque está ali, está administrativo, entón sacan normas a veces que non son as boas. E cando lle pedimos axuda, pois a veces ven tal mal e arrastro. En Galicia temos vos científicos, vos centros de investigación, somos referencia en Europa ou no mundo, ou no primeiro mundo. Que lle di o mundo científico ao sector do mar para combatir os problemas que ten? Bueno, aí tamén é outra pregunta que o que nos din a veces os científicos dinnos cousas que nós realmente non creemos exactamente en todo o que nos din. Porque os científicos a veces dicíanos que non había sardiñas, estes anos atrás estaba inundado o mar de sardiñas. E dinnos que fagamos vedas que ao final moitas veces non fan falta tantas. Sin embargo, si creemos que científicos tenos que haber, estudios cantos máis saba mellor, pero tamén tiñan que escoitar un pouco a voz da xente do mar e dos que viven. A experiencia tamén vale moito. Entonces non sei, hombre, hai que creer nos científicos, por suposto, pero a mellor podían facer posiblemente puderan facer algo mellor, As vedas, quero dicir, nas especies que están na zona, que non se moven, non as peláxicas, por exemplo, a sardiña ou tal, claro, unha veda da nécora ou a veda da centola é fácil, porque non se desplaza a kilómetros. Bueno, exacto. Claro, a veda do pulpo supoño que tamén, non? E aí... O pulpo emigra máis, pero bueno, non moito... tanto como a cabalo a saber. Claro. Entón, aí, digamos que eu tamén teño as miñas dudas, non quero dicir que, supoño que é moito máis fácil dar datos e ofrecer datos sobre a veda da centola ou da nécora ou de tal, que, por exemplo, da sardiña, non? Bueno, eso sí é verdade, pero era como cando falábamos da cabala parecida a sardiña, que a sardiña sabemos que vai baixando do norte, vai polo sur, ou por oeste, ou por... E, ao final, cando viña que estábamos aquí, que había moitos barcos, eu si tuve un barco de arrastres, hai anos que non teño, que podías vivir casi deso, pois claro, que as cotas non che daban. Entón, ao final, non pescabas aquí, pescaban un pouco máis abaixo, en Portugal ou noutro sitio. Entón, eso era dicir que che pasaba pola porta da casa. Deixala pasar e vala buscar alá. Pois así nos pasaba. E cando a xente podía vivir, moita xente deso. Entón, hai cousas que nós non estamos de acordo. Depois, por encima, estás na Comunidade Europea, como pertenecemos todos, e quer decir que, porque non temos todos os mesmos direitos e as mesmas obrigacións. Os barcos de arrastre marcháronse para Portugal, esa daquela o mismo, porque tiñan mascotas alá e teñen... Por qué? Algo está pasando que non funciona ben. E iso sí que estamos en contra a xente do mar, por suposto. Claro. Como se portan na outra cara das administracións? Como se portan a nivel de axudas, de subvencións, de axudas para embarcacións ou para o que sea? Tanto digamos que a autonómica como a estatal ou europea? Bueno, o que é autonómica ainda dicimos que algo llevamos sacando, ainda que temos que estar encima deles. A europea sí que hai fondos europeos que nos veñen axudando, o que a de Madrid, nada de nada. A verdade que non entendemos como cando houve estas riadas, que non dean como un desastre e teñamos axudas, é verdade que non temos nada.
Neso tamén así estamos en contra. E as axudas, claro, a veces chegan os que chegan, pero a xente do mar o que quere vivir do traballo, non quere vivir das axudas. As axudas a veces fan falta porque a xente ten que comer, por suposto. Pero non é exactamente que quitamos as axudas os querémolas, como agora que queremos unha veda do pulpo e 2 meses de axudas, pero realmente nós o que queremos é vivir dos recursos e ter os recursos ben. As axudas, bienvenidas sean, por suposto. Da Europa veñen os que veñen, inda que cando veñen da Europa que nos fai a administración aquí, que é a Consellería do Mar, e quen leva o control deles, e, bueno, non sei se poden facer máis ou non, tampouco non sei. A veces tamén falamos cousas que a veces, igual nos pasamos a veces tamén. Hai cousas que xa sabemos, hai cousas que hai que cumplir, o que dicíamos antes, que como está a burocracia que hai, está mal feita, que eu personalmente creo que tiña que haber moita menos, pero é a que hai. Entón, esas cousas non se cambian un día para outro. Entón, bueno, nós, o que temos que dicir, nós, polo menos as portas abertas temos as da Consellería, se é algo, despois temos que estar aí insistindo sempre. Pero si temos máis daqui que de Madrid, eso sí que diría. E digamos que principalmente para o marisqueo, esta casa leva 30 anos de vida, Teresa Arnés, Canarias Baixas, empezou hai 30 anos, e hai 30 anos facía falta hatcheries e produtores de semente. Van alá 30 anos e estamos, non hai semente, temos que importar semente, temos que importar agora berberecho e ameixa de Portugal ou de outros lados. Pois sí, é verdade, ti falas de 30, eu falaríache de 50. Cando eu empecé a andar ao mar, polos anos 70 ou máis de 50, xa pasaba eso, non había gallo, pero quero dicir que tamén o das sembras é un pouco tamén peculiar, porque ao final a sembra, se non está ben traballado o sitio, moitas veces é tirar o produto ao mar e non é facer nada. Non vai arriba. Hai que saber ben a época que se sembra, que estea o terreno traballado, porque senón é tirar cos cartos ao mar. A veces sabemos que se sembra, aí pola parte de Ribeira, sembraron anos e anos babosa e non colleron ninguna, Entón, moitas veces hai que sembrar, pero hai que regular as cousas, saber cando se fan os traballos, ter a zona limpia, porque se non está a zona limpia onde sembras, é tirar con todo para nada. Eso é tirar os cartos. Quer dicir que a veces tamén botámoslle moitas veces a culpa á administración, nós tamén temos culpa, cando pedimos sembras, cando pedimos outras cousas, temos que saber, os sitios teñen que estar limpos, teñen que saber a épocas que se sembra, e que estean limpios, e despois deixálos reposar. O concepto de ir a pescar é, bueno, controlar as zonas, imos a sardiña ou imos a pesca de cerco e tal. O marisqueo, o mar hai que labrarlo como a horta? Pois eu diría que sí, se non se traballa, eu diría que sí. Pois limpialo, labralo... Falando deso, cando falamos da nosa ría, da Ría da Noia, que sabemos que é unha ría de moito marisqueo, ali, pois, nos anos 70, igual había 2 ou 3 mil barcos e personas. Salían máis toneladas nun día do que salen agora en toda a campaña. E quedaba aquilo todo traballado. Solamente no mes de outubro se quedaba todo labrado. E, pois, sí, ibas ás ameixas hasta finales de febreiro, a ostra hasta finales de abril, pero se quedaba todo limpio. Entón, despois, sí, sembrabas algunha vez, pero dunha zona para outra. Entón, dunha zona para outra non pasaba nada. Sabemos que a parte da mixela, para os que non sepan do que se fala, de partes que cría millor, pero non medra tanto. Entón, sembrábase, deso sembrouse sempre. E sembrábase, claro, a principios de verán, e abríase sempre nas mesmas fechas, sempre a 1 de outubro. Agora cambiouse un pouco o sistema, traballase máis tempo, non sei, para a cousa será boa. Xa digo, como cando foi de eliminar ou de sacar a area, e ao final vemos que a mellor non foi tan bo, porque agora morrenos máis marisco, porque a mellor os bancos están máis altos. Por eso digo eu, outros igual non están de acordo. Bueno, pero aí tamén, digamos que os científicos, os biólogos, axudan moito, non? Por suposto. Porque se poden poñer zonas de estudio específicas, de control, de tal, bueno, supoño que... Eu creo que estudio si está habendo, o que pasa que o que estábamos falando, as cousas non se fan dun día para outro. Bueno. E cando as cousas van ben é cando non se fai nada. Cando as cousas van mal, como ahora mesmo, que se está pasando uns anos moi malos, a xente ahora está a ver que se fai, hai que facer, claro, é verdade. Pero iso pasa sempre. Que amenazas ten o sector? A parte das que dixemos, o sector ten medo, e cando falo do sector falo das cofradías, de todas,
unhas máis ou outras menos, porque lle pode afectar, pois, por exemplo, a Altri lle afecta máis a Ría de Arousa que a Ría de Noia, pero a eólica mariña pode lle afectar a onde a poñan. Bueno, cales son as amenazas que ten o sector? Bueno, as amenazas, claro, si cada vez... A parte da burocracia de que o barco ten que non sei que ter e que ten que levar unha cámara para inspeccionar de non sei que... Sí, cantos máis problemas que aí, lóxicamente, eu creo que... máis problemas casi sempre a xente que quer traballar. Por supuesto, cando ti che sacan espacios onde ti traballas no mar, están che sacando espacios, tes menos. Pasa cas eólicas marinas, que se nos collen esos, cando nos vedan sitios, zonas que non a mellor non teñen por que facelos. Agora están cos pataláns, con esos long isles que están poñendo para as bateas en algúns sitios, que tamén están ocupando moito, os mariñeiros, claro, sitios marisqueiros, son claro, din, pero vamos a ver, sean como sean, se estamos pescando aquí sempre, non nos quitedes, sabemos os líos que houve, coa mesilla, máis cos perseveiros, cada un defende o seu. Xa. Eu digo que ten que haber de todo. Pero todos temos que... Todos temos que vivir, pero hai que vivir todos, pero por eso hai que hacer consecuencias que todos teñen que vivir, non solamente uns tampouco. Claro. Sí. Entonces, eso hai que chegar a entenderse. A xente que vive do mar, debíamos entender todos, sea que tanto ten que teñas un cerquero, como un rastrero, como que seas un marisqueador, ou andas con vetas, ou andas que... O que sei, eu creo que se vives do mar, debíamos entender e defender todos o mar. Que eu creo personalmente que o mar si ten futuro, pero hai que cuidalo, por supuesto. Dixémolo antes, dixéstelo ti que a terra se non se cuida tamén vai a nada, entón é o mismo. Sí. Lle preocupa moito Altri o sector? Tanto como se di, máis, menos? Eu realmente non o sei exactamente, porque claro, depende con quen fales, algúns din que sí, outros din que non, sempre hai aí unha discusión que eu personalmente tampouco sei, porque claro, por eso diríamos que ter uns estudios, creer na xente que nos din tamén. Entonces eu realmente non sei que diría aí porque depende con quen fales. Pero na Ría de Arousa hai bastante preocupación, bueno, moita. Porque tamén lle afecta máis, É normal, porque ti cando ves a túa zona, é como pasa a nós co Río do Tambre, o que estábamos falando antes da Ría de Muros e Noia. Entón, aí les pasa o mismo. Iso é normal. Pero quero dicir que, claro, nós temos que estar... O que sí temos que ter cuidado é defender o noso sector, pero defendelo ben. E tamén defendelo no que haga que defendelo. O que non podemos estar en contra de todo tampouco. Se realmente hai algo que non faga daño, como falamos das eólicas, se os poñen en algunha zona que fagan o menos daño, non estamos en contra. Estamos en contra cando se sacan espacio, sitios de traballar, a xente que vive do mar, que viven familias e familias, máis en Galicia, sabemos que Galicia non é outras zonas. Entón, ese é o que queremos nós, que se controlen as cousas ben. Non queremos a lei da selva tampouco. Pero bueno, como suelen decir algúns, con sentidiño. Ese eu aposto por el, porque é o máis importante, non? O sentidiño para todo. Claro, porque senón non tampouco decir non, por imperativo, isto non, tampouco. Pero a ver, as cousas sí, e cada un que non lle pareza mal a nadie, que defenda o seu pan e o pan dos seus fillos, Porque moitas veces, este protesta por todo, non exactamente, pero hai veces que tamén. Por iso eu digo que hai que ter un pouco de sentido. O sentido común tamén debe traballar para todos, tanto para unha xente das empresas como tamén para a xente do mar. Estamos tocando xa casi coas mans a primavera e logo ven o verán. Apunta ben o sector, apunta que veñan aí uns mesiños que poidan sacar un pouco este novarrón ou esta borrasca que temos encima, o sector? Bueno, non sei, no marisqueo de momento vese marisqueo non moitas zonas, non sei nas zonas de Ferrol, as partes un pouco máis do norte, pero por aquí, pola nosa zona, sí se ve marisco bastante pequeno, incluso en pulpo, hai pulpo pequeno que se ve bastante, por iso agora queríamos parar unha parada de 4 meses, para darlle, porque o pulpo é unha especie que desarrolla moito. Entón, por iso digo que hai que cuidar as cousas con sentido, non tampouco esperar que se faga todo. Hai cousas que sí veñen por si solas, porque hai especies como chegamos a falar, non sei se me vas a preguntar, pero bueno, como a anchoa que desapareceu completamente destas zonas de por aquí, e agora hai anchoa por aquí, e outras especies, a sardiña, tuvemos anos sin sardiña, e agora apareceu sardiña. Quer decir que a veces... Incluso a naturaleza, hai ciclos para todo, entón, incluso a naturaleza moitas veces nos leva ao sitio. Claro, non depende só da Ría de Arousa ou de Galicia. Claro, é o que dicía eu antes tamén polo marisqueo. Se déramos conseguido un pouco a oferta que a demanda, pois ao final sacas uns mesmos cartos sin tantas cantidades desastrosas.
Este é o mismo, había que regular un pouco as cousas. Bueno, estamos co tempo baixenos, señor Formoso, que, bueno, hai moitísimas cousas que me gustaría plantexarlle, pero chegamos ao final do tempo, e me gustaría, resuma vostede co que queira, que lle gustaría decir deste pase por aquí, que hoxe para o sector ou para a audiencia de Canal Rías Baixas? Bueno, eu diría que a xente que anda ao mar, que teña un pouco de fe. Eu penso que o mar si ten futuro, algúns que teñen seguidores e outros non, se teñen fillos ou alguén que quira ao mar. Eu si penso personalmente que o mar ten futuro, pero si que hai que cuidalo. E que non se desanimen, que hai que... E nosos que estamos nestes sitios dirigindo un pouco, tanto as federacións como as confradías, pois toca nos luchar un pouco, poñelo frente, estamos aí no primer frente. Pero bueno, eu diría que sí, que o mar ainda creo que sí hai futuro. Pero hai que cuidalo. Bueno, en eso, que acerte. Polo menos é a miña esperanza. Que acerte. Polo menos é o que eu espero. Que acerte, que eso será bo para todos e para Galicia. Señor Formoso, foi un placer contar con vostede. Despois de tantos intentos. A miña disculpa de novo. No, este era unha broma. Son coincidencias, son coincidencias. Este era unha broma. Non porque non quixera vir para nada. Isto foi unha broma. Foi unha broma. E agradecemos moito que haya habido hoxe connosco. Hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Pues nada, gracias a vos. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Daniel Formoso, patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Cofradías da Coruña, con Juan Carlos Blanco, investigador sobre Colón, e con Javier Farradás, tesoreiro da Asociación Cultural de Celso García de la Riega, e con alcalde de Caldas, con Jacobo Pérez, o novo alcalde de Caldas desde fai un par de meses. Así que a semana que ven máis é mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.